A ese de Chantada acadou unha importantísima vitoria esta fin de semana no campo do Castro, onde se impuxo por 1-2. A estas alturas do campeonato, estes 3 puntos fora da casa son moi valiosos. Os de Óscar tiveron que traballar arreo nun campo en malas condicións que non favorecía a circulación de balón e ante un equipo moi físico. O certo é que as condicións do terreo de xogo non eran idóneas, o campo estaba bastante blando e iso obviamente facía que difícil manter o equilibrio e obviamente na zona de medio campo onde peor estaba e iso facía que o xogo fose bastante rápido e incluso moi directo, non? Ante esas circunstancias as ocasións de gol foron moi escasas e os achegamentos á área contraria producíanse sobre todo con balóns longos que tanto os defensas de un lado como do outro estaban solventando a perfección e, nos tivemos a fortuna porque o partido estaba totalmente difícil e era claro que o equipo que conseguise adiantarse obviamente tería moito terreo gañado, fomos capaces de facelo nós e iso propiciou que o equipo contrario se veñase moito máis arriba na busca do empate e quedaron moitísimos espacios atrás, non? O certo é que tamén é un equipo que sufre lonxe da área, que se atopa moi cómodo co resultado a favor, incluso en empate e obviamente nos aproveitamos esa circunstancia para conseguir un segundo gol e que finalmente foi definitivo, non? Certo é que eles no segundo tempo incorporaron xente moi alta, cousa que nos costou defender, pero o importante a pesar de todas estas cuestións é que o Chantada sumou 3 puntos contra o Castro. Esta vitoria chega no mellor momento tanto polo rival que está moi preto na clasificación como por ser antes do derbi co Lemos. Ademais, os 3 puntos fora da casa e en plena Feira do Viño deron moito ánimo aos xogadores. Probablemente contra todo o pronóstico, non? Conseguimos sumar 3 puntos nun campo complicadísimo como é o de Castro, non? A victoria obviamente foi un golpe anímico importantísimo para nós porque levamos 2 derrotas consecutivas e non estábamos facendo grandes encontros e o certo é que nese sentido moi contentos sobre todo polas circunstancias nas que se produce tamén porque foi moi sufrida ante un rival moi duro e que practica un fútbol máis ou menos brusco e moi intenso, non? E obviamente nas fechas nas que se produce, non? Porque obviamente estábamos de festa e non houvese sido o mesmo se os resultados non acompañasen, non? O sea, que o día ideóneo para sumar 3 puntos e ante un rival directo conseguindo tamén o golaveraxe e poñéndonos a un partido deles, non? A ese de Chantada tópase agora no 13º posto con 33 puntos a tan só 2 puntos do 10º clasificado.